Buen día a todos y a todas. La verdad es que aquellos que pensábamos que el Partido Popular se han podido sorprendernos con sus iniciativas, sin duda en eso nos equivocamos, ¿no? O si el Partido Popular superóse, después de votar onte de forma claramente negativa a restablecer un sistema universal de préstamo de libros de textos, pues, después de ter feito onte, resulta que hoxe, como vía para que as nenas e os nenos galegos podan acceder aos libros de texto que o propio Partido Popular lles fixo e lles obriga a pagar, pois lles propón incentivar a creación de bancos de libros de texto. Eso é absolutamente increíble. Ese é absolutamente increíble. Deste xeito, vostedes non só derivan as familias a resolver os problemas por sí mesmas e de xeito recurrindo prácticamente a caridade, senón que vostedes recoñecen o seu fracaso e delegan nas propias familias o que é por lei a súa propia obriga. Resulta que agora o Partido Popular delega na caridade, delega a súa obriga de garantir o dereito a educación na capacidade das familias para autoorganizarse e buscar sistemas que paríen as políticas do propio Partido Popular. Esta iniciativa é na práctica unha emenda á totalidade da política educativa do Partido Popular. É recoñecer o seu propio fracaso. Unhas políticas que establecen un sistema no que a Xunta obriga as familias a pagar cada ano os libros de texto e un sistema no que a Xunta gasta o mesmo que co sistema de préstamo que garantizaba a gratuidade universal. Non hai aforro, polo tanto, que hai é despilfarro. Obriga a pagar os libros ás familias e, ademais, a súa, esta política, ofrece cheques de axuda absolutamente insuficientes para os que teñen poucos recursos. Eso é o que resume a ideoloxía do Partido Popular. Onte, o propio señor Rodríguez chamoulle unha política, a política de préstamo de libros de texto, unha política de café para todos. Garantir que os alumnos, que as nenas e as nenas teñan libros de texto, chamalle café para todos. Supoño que o transporte escolar, que de momento é gratuito para todo o alumnado, tamén é café para todos. Supoño que a sanidade era tamén café para todos. A eso lle chaman vostedes café para todos. Non lle chamamos café para todos. Nos apostamos pola justicia fiscal, o temos que repetir unha e outra vez. Nos apostamos porque aqueles que teñen máis recursos paguen máis impostos para soster os servicios públicos que deben de chegar a toda a ciudadanía. Máis impostos, tamén os diputados, esos que tanto menciona o señor Rodríguez. Nos defendemos que as rentas de capital paguen máis que as rentas de traballo. Nos defendemos que se acabe coa economía sumercida e o fraude fiscal, non as amnistías fiscales. Nos defendemos, polo tanto, suficientes recursos para garantir servicios públicos de calidade para toda a cidadanía. Eso é o que nos defendemos. E con respecto ao libro digital, señor Rodríguez, vostedes van a gastar casi 8 millóns de euros, 6 millóns de euros, máis IVA, nun entorno digital que poden conseguir de xeito absolutamente gratuito. Existen entornos digitales gratuitos. O que ocorre é que, claro, vostedes queren entregar ese negocio seguramente a unha empresa amiga. Un entorno digital, as novas tecnologías en general, non son máis que soportes, non soportes importantes, necesarios, pero non necesariamente garantiza unha mellora de calidad. Non necesariamente. Os medios non son fins, son mecanismos, ferramentas. Por tanto, non podemos vender isto como a panacea, como a gran revolución da que vostede falou. Por tanto, como van a resolver a situación nunha Galicia no que o 50% dos hogares non teñen conexión a internet? Como vai facer o neno? Lle dan vostedes a Netflix en a súa casa? Como fai os deberes? Como se conecta? Unha provincia como a de Lugo, o 67% dos hogares non teñen conexión a internet. Datos oficiais. De que lle sirve ter un ebook, un neno, ou como vostedes lle quera chamar? Porque vostedes, esa é a realidade. A realidade é que vostedes son o goberno dos bancos. Bancos de libro de texto para que non pode pagarlos. Bancos de alimentos para que non pode comprarlos. E bancos nos parques para que queda sin vivenda e ten que vivir e dormir fora. E, por suposto, tamén os bancos para axudarlos e rescatarlos e despois, ademais, desmantelar as caixas da Aforro.
señores do Partido Popular, deixen de gobernar, de facer a política dos bancos, e gobernen para xente do común. Venga. Algo máis dunha década, xustamente e de maneira experimental o sistema de préstamo de libros en Galicia. Espero que vostede, na súa réplica, se xa tamén capaz de reconhecer que foi un goberno, presidido polo Touriño, o que implantou a tutoría do sistema e o antigo acta que vostedes os podes manterar. É tamén curiosa a súa exposición de motivos, que, como antes dixo, que era feita con premura, seguramente na premura lles leva a cometer errores, non? Falan vostedes nela de balance xusto, satisfactorio e útil pedagóxicamente. A pregunta sería para quen? Sorprende que falen tamén de bancos de libros, seguramente pola presión das ampas, que non deixa de ser un sistema de préstamo entre as familias cando vostedes eliminan o sistema, digamos, de préstamo da Xunta, os colegios e institutos. Parece ser que dereitos universales non lles gustan, e beneficencia, cualidade, como acaba de decir o anterior interviniente, parece que sí. E mesmo sorprende que digan na exposición de motivos que no actual curso púxose en marcha o libro digital, será no curso 14-15, non actual, está na exposición de motivos. E mesmo sorprende todo que digan isto, e que despois, nunha mesma etapa que ten traído, a educación galega unha chea de recortes celebrados, como non podría ser de outra maneira, como lle digo moitas veces, con formas de ledicia nas rúas, protagonizadas por profesores, familias e estudiantes. Unha etapa que ten levado a miles de familias a sufrir importantes penurias económicas para poder enfrentarse a pagos, máis, como son o libro de texto, ou comedores escolares, ou mesmo, como nos últimos días estamos a ver, nas problemas universitarias. Ainda que vostedes se gaban moitas veces de que temos as matrículas máis baixas de España, pero aí están os problemas que ahora mesmo están tendo aquí en Galicia os nosos universitarios e universitarias. Do mesmo xeito que estamos a ver todo isto, no último informe PISA aparecía un dato que tamén foi moi preocupante para o grupo socialista, para nos preocupanos, ainda que parece que a vostedes non lles preocupa nada. Estou a falar da equidade, señorías, unha cuestión de grande importancia para nos, pero que non parece preocupar o grupo popular. Unha cuestión que fora nos últimos anos unha das grandes fortalezas do sistema educativo español e que debe seguir por ese camiño, podría convertirse nunha preocupante debilidade no informe do ano 2015. Señor Rodríguez, quero agora falarme brevemente nun estudio publicado por Defensor del Pueblo. Neste estudio, señorías, dícese textualmente que o sistema de préstamo de libros é máis xusto e máis eficiente económicamente co actual sistema de gratuidade solidaria que implantaron vostedes en Galicia. Dareilles algunhas cifras que a xente tampouco lles gustan, que avalan o informe do Defensor del Pueblo. 4 anos de modelo do señor Feijóo son 200 millóns de euros, 120 millóns que poñen as familias e o resto que pon a Xunta. 4 anos do modelo que tiñamos nos na etapa esa malvada do bipartito costaban 80 millóns de euros. Como acaba tamén de decir hai un momentinho, o anterior interviniente, resulta que o gasto para Xunta é prácticamente similar, pero para as familias é 20 veces máis. Esa é a realidade, non? Entón, as preguntas que quero facer, señor Rodríguez, son moi claras. Que sistema lle parece a vostede máis xusto e máis equitativo, tanto que fala de equidade? Que sistema lle parece máis eficiente económicamente, tanto que fala de eficiencia? Que sistema favorece máis as familias galegas, a esas que vostedes dicen defender? Que engaña que perde con todo isto? Señor Rodríguez, vostede e o seu partido fala con demasiada frecuencia da defensa das familias, pero nada mellor para defenderas que ser coherentes con elas cando se goberna. Non se defende as familias facéndoles pagar cada ano os libros de texto. Tampouco se defende as familias quitándoles as becas para que os seus fillos e fillas podan estudiar, nin dándoles maletas para poder emigrar. Señor Rodríguez, escoitar non é malo, ainda que teña a maioría absoluta. Fíxenlo antes e volvo a repetir hoxe. Pídolles que escoiten as ampas e o profesorado, pídolles que escoiten os sindicatos do ensino, e pídolles tamén que escoiten o resto de forzas políticas presentes neste Parlamento. Considerar que teñen vostedes toda a razón é de soberbios,
Eu lles digo humildemente que a sociedade actual non está por labor de soportar tanta prepotencia se queremos loitar en serio contra a desatención política. Escoitar non é malo, señor Rodríguez. O malo é pensar que vostedes en solitario, por ter maioría absoluta, están en posesión de toda a verdade. E remato xa. A comunidade educativa galega quere claridade. Deixen vostedes dar dumbos e mallar a perdiz. Que se gratuidade solidaria, que se bancos de libros, que se libros digitais, nos queremos, a día de hoxe, un sistema de préstamo como teñen outras autonomías, e completar como recomenda a señora Becerril, por ser socialmente máis xusto, económicamente máis eficiente e sostible, e chegar ao 100% do alumnado do ensino obligatorio. Iso sí, tampouco nos negamos a introducir lentamente o libro digital, está na nosa meta. Para isto, señor Rodríguez, poderían vostedes contar con nós, para presionar as familias, para alimentar a libertade de cátedra, para atacar o consulto gestor editorial, ou para beneficiar a unha empresa amiga, para eso, obviamente, olvídense de nós. Moitas gracias a mesa. Como visto, ten a palabra a dona Carmen Iglesias. Bos días. Moitas gracias, señora presidente. Cando vin a orde do día deste pleno, chamoume a atención que existira unha moción e unha proposición non de lei con enunciados similares, pero contradictorios. Unha era unha moción consecuencia dunha interpelación e a outra, presentada polo trámite de urxencia, unha proposición non de lei do Partido Popular. As dúas sobre o mesmo, o acceso aos libros de texto. Se se defende un ensino público de calidade e gratuito, como é o meu caso, a gratuidade dos libros de texto é imprescindible, aínda que vostedes entendan que son servizos complementarios do ensino. O programa de préstamo universal, do que xa se ten debatido neste pleno, pretendía iso, a gratuidade dos libros de texto para todos. É que o actual goberno galego cambiou polo desafortunado e pomposo gratuidade solidaria, que é unha axuda parcial e restrictiva que en ningunha das acepcións do termo pode considerarse gratuita e non lle correspondería ser solidaria senón redistributiva e proporcional por outorgala unha administración pública que obtén os ingresos vía impostos. A verdade é que o que pasa co ensino neste país debería ser estudado polos mellores sociólogos, antropólogos, historiadores e mesmo psiquiatras do mundo. Cada novo goberno ten que desbaratar o sistema precedente, mesmo que algo se xabó. A coartada para este cambio foi a omnipresente austeridade, pero as previsións erraron. E o pretendido forro acabou en diversos incrementos orzamentarios que permitiran facer